noites, benvidos á información un día máis en Estrada Televisión, xa saben, a través da nosa emisión por internet, sempre na nosa páxina web. Este venres marcado por unha visita institucional á Feira do Moble, que está xa en recta final. Este domingo rematará, e digo, unha visita institucional que ven a aportar algo máis que o habitual visita institucional, e é ese apoio directo o sector do moble, neste caso a Feira do Moble de Galicia, que se ven desenvolvendo na Estrada. Falamos da visita do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Hoxe estivemos toda a tarde na feira e ofreceremos lógicamente as súas verbas e tamén algunhas das imaxes do seu percorrido polos distintos stands. Agora entramos en materia informativa, pero como sempre, antes en titulares lembramos os principais argumentos que a partir de agora conforman os vindeiros minutos de información aquí en Estrada Televisión. Tamén pasamos outros momentos difíciles da década dos 90 e espero desexo que podamos sair adiante. Veixo máis calidad, veixo máis diseño, a clave é vender. España é verdad que non compra, pero se somos capaces de vender fora, de internacionalizar o produto e de abrir os mercados a outros máis de 3.500 millóns de persoas e a facernos facela, e fixámola. Fixérona, curiosamente, en un recinto que hoxe é, bueno, pois, a biblioteca, o observatorio, demais, o instituto. Era o antigo instituto, sí. Que convirteuse naquela, pois, no centro do Moble da Estrada. Sí, sí. É unha sorpresa grande, porque resulta que además inaugurou, que tamén tuvo aquí ayer, Fernando Salvor, era o presidente da Xunta naqueles tempos, que nos aconsellaba que en este momento o mellor país era Francia. Vamos a facer caso a ese informe, vamos a traer a esos empresarios franceses aquí, e a partir de aí, de ver como nos resulta esa misión, pois desde logo xa empezaremos a pensar en outras, porque eu xo veño dicindo fai moito tempo, se fai 15, 10 ou 5 ou 6 ou 10 ou 8 anos estivéramos xa O próximo domingo haberá cortes de rúas e retencións, así como dificultades para circular polo casco urbano da vila, por un operativo que se montará contando coa colaboración de Protección Civil e Policía Local con motivo do paso de ciclistas da Volta a Galicia. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecots. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. A Feira do Moble de Galicia entra en recta final. Hoxe, como visitante de honra, estivo o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Con el falábamos logo do percorrido que facía, ou no momento do percorrido que facía, polas distintas instalacións da propia feira. Unha visita institucional á Estrada, personal, de apoio a un sector que é importantísimo para nós, porque ademais neste momento máis ainda. Sin duda. Son 25 anos ininterrumpidos apostando polo moble na Estrada, e creo que merecen un recoñecemento de toda Galicia e, por suposto, o goberno galego. Son 25 anos desde 1993 apostando por crear emprego. Hai 13.500 empregos que viven da madeira e do moble, supoñen casi o 4% do Produto Interior Bruto de Galicia, e creo que a Estrada é clave no que a Galicia se refire desde o punto de vista do moble. Se hai automáticamente un lugar onde se identifica con moble, en Galicia é a Estrada. A miña obriga, polo tanto, é estar aquí, estou con moito gusto. Mando unha mensaxe de ánimo a todo o sector, sabendo que estamos nun momento difícil,
pero tamén pasamos outros momentos difíciles da década dos 90 e espero desexo que podamos sair adiante. Vexo máis calidad, vexo máis diseño, a clave é vender. España é verdad que non compra, pero se somos capaces de vender fora, de internacionalizar o produto e de abrir os mercados a outros máis de 3.500 millóns de persoas, donde vamos a intentar dentro da Xunta de Galicia apostar pola internacionalización dos nosos produtos, está a disposición toda a plataforma de internacionalización da economía, a disposición do sector do moble, por suposto a disposición dos empresarios da estrada. Un mensaxe de esperanza que se xunta a autovía a Santiago, ou Santiago a Estrada e tamén a Cidade do Moble. Estamos precisamente traballando, creo que a próxima semana vai haber unha boa noticia para a Estrada, está finalizando, prácticamente finalizada unha obra importante que é o suministro de abastecemento de auga definitivo e garantido para a Estrada, que é un investimento importantísimo. Creo que o Concello está facendo os deberes que a Constitución Territorial da Estrada, que non é outra cosa que o Plan Xeral de Ordenación Urbana, eso é moi importante, e facelo agora é moito máis importante para animar a saída da crise e, por suposto, hai proxectos estratégicos na Xunta de Galicia como é a Cidade do Moble, a ampliación e a concreción de un polígono dedicado ao moble que estamos a disposición da demanda que se pode xerar para comenzar e empezar a dar satisfacción a esa demanda en canto a teñamos concretada, e, por lo tanto, aproveito para trasladar a mensaxe de que todos aqueles que queiran mercar solo para dedicalo ao sector do moble, a Xunta de Galicia está a súa disposición e, por suposto, a unión da Estrada coa rede de autovías de Galicia e de España é un proxecto que sigue vixente. Gracias, presidente. Moi ben, moitísimas gracias. Tamén tivemos a ocasión de falar co presidente da Asociación Comarcal de Empresarios, Gonzalo Figueiras, para analizar a feira e tamén os seguintes movimentos do sector no mundo do moble na Estrada. Estamos a piques de rematar, quedan nada, prácticamente horas xa para que remate a 25 edición da Feira do Moble de Galicia. Ao noso lado está unha persoa que a está vendo por unha doble partida. Por un lado, lóxicamente, dende o punto de vista profesional, pero tamén dende o punto de vista comercial, posto que ele tamén é moblista. Falamos de Gonzalo Figueiras, presidente da Asociación Comarcal de Empresarios, pero tamén presidente da Asociación de Fabricantes e Comerciantes de Mobles da Estrada, cargo que chegou de volta logo precisamente de impulsar desde un principio a propia asociación. Gonzalo, antes de nada, moitísimas gracias por atendernos. Bueno, pois é certo, eu xa fun fai anos atrás xa presidente da Asociación de Mobleiros, agora volvín outra vez a recaer, por así decirlo, pero bueno, eu volvo a collelo con unha gran ilusión. Xa nos 4 anos anteriores, ou 6 que estiven, tratamos de facelo o mellor posible. Tocounos unha época mala como é deste momento, xa que é unha época moi grande de crisis, pero desde logo eu creo que estamos ilusionados todos, non só a directiva, senón todos os empresarios da Estrada, e a verdade é que vamos a poñer, como se di, toda a carne no asador para intentar salir desta crisis que, aínda que é dura, eu creo que non nos vai a vencer todavía neste viaxe. Deso estamos seguros. A Feira do Moble chega ao seu 25 aniversario. En todo caso, a Feira do Moble é un punto seguido, tampouco hai por que neste momento cargar tintas nin a favor nin en contra da propia feira, xa o feito de facela é importante, pero tenden na carteira algo máis importante, que é a internacionalización do moble, buscar mercados fora, e iso está casi feito. Bueno, pois sí, é verdade, a feira cumple 25 anos, a verdade é que estes anos últimos non foron os mellores, pero xa digo, por causas da crisis, pero a verdade é que este ano no que levamos, e todavía nos quedan 2 días máis, non nos temos que queixar. Creo que despois da situación que estamos a vivir temos que aplaudirnos, porque a verdade é que a feira estuvo bastante ben, ou incluso chegaría a decir ben. Pero sí é certo que temos outra proposta, xa que isto é a feira do comerciante, e logo sí vamos a ter no mes de novembro pois unha misión comercial inversa con empresarios franceses. A intención é de que sea feita de todos os fabricantes
de Galicia, e iso será unha feira só exclusivamente para fabricantes. Eu creo que é un paso máis dos que xa vimos dando anos atrás. Houve algúns que non deron o resultado que realmente esperábamos sacar desas misións, pero a Cámara de Comercio unha vez máis volve a apostar por o sector do moble. Eu creo que despois de un informe feito pola propia Cámara que nos aconsellaba que en este momento o mellor país era Francia, vamos a facer caso a ese informe, vamos a traer a esos empresarios franceses aquí e a partir de aí de ver como nos resulta esa misión, pois desde logo xa empezaremos a pensar en outras, porque eu xo veño dicindo fai moito tempo, se fai 15, 10, ou 5, ou 6, ou 10, ou 8 anos estivéramos xa traducidos en outros países, seguro que esta crise nos iba a ser moito máis fácil de levar. Pero eso cara atrás xa non se pode mirar, por lo tanto o que temos posto son as esperanzas cara ao futuro. E cara ao futuro é esa primeira aposta que vai a ser dentro de un par de meses e a partir de esa, pues desde logo non vamos a parar hasta que realmente seamos capaces de colocar non só o moble de Galicia, que xa está colocado de outras grandes empresas, pero sobre todo no que a mí me refiere aquí na estrada, sin que ese moble da estrada estea colocado en outros países, pero xa con produción, xa que aquí temos fábricas con capacidade de produción, diseño e ademais con unha tecnoloxía totalmente dos últimos anos, e iso eu creo que é polo que temos que apostar e desde logo creo que todos os empresarios están dispostos a facelo. A Feira do Moble chega aos 25 anos, son as súas bodas de prata. Pois ben, un dos fundadores da feira, un dos homes que dou o paso adiante daquela chamábase Salón do Moble da Estrada, era Enrique García Lorenzo. Enrique García Lorenzo, que tamén falaba para a Estrada Televisión. Estamos con unha das persoas que ten moito que ver coa Feira do Moble de Galicia, entre outras cousas, porque fai 26 anos, ainda que agora se cumple o 25, nacía na Estrada, no mes de setembro, o que era daquela Salón do Moble da Estrada, Salón do Moble, que foi evolucionando ata esta Feira do Moble de Galicia. Ele, Enrique García Lorenzo, agradecémoslle moito a deferencia que ten con esta televisión. Enrique, 25 anos de feira, que cambiou, que permanece? Bueno, cambiaron os mundos. Daquela cambiamos nós tamén, daquela tiñamos fabricábamos un tipo de mueble que hoxe xa se cambiou o estilo, daquela era un mueble máis barroco, máis tal, pero 25 anos cambiamos, hasta nós somos máis vellos que daquela tamén, non? Sin duda ninguna. En todo caso, a Feira do Moble si sirveu para dinamizar o moble da Estrada e dinamizar as empresas. Para conocer a Estrada, para conocer o mueble, mas para conocer a Estrada, si, veo moita xente, dilla de hecho máis xentantes que agora, porque xentantes era máis amigo de ir a feiras, agora como hai tantas feiras xa non saben que feira vai aí. Pero, si foi unha cousa que decidimos que íbamos a unha feira a Villa García, uns cuantos da Estrada, entón falamos, coño, por non tratamos de facela na Estrada. E, efectivamente, puñamos no acordo, foi cando entrou Raimundo Portela do alcalde, e ofreceronos facela, e fixémola. Fixeronla, curiosamente, en un recinto que hoxe é, bueno, pois, a biblioteca, o observatorio e demais, é dicir, o instituto. Era o antigo instituto, sí. Que convirteuse naquela, pois, no centro do moble da Estrada. Sí, sí, sí. É unha sorpresa grande, porque resulta que además inaugurou, que tamén tuvo aquí ayer, Fernando Salvor, era o presidente da Xunta naqueles tempos, e foi unha sorpresa grandísima que viñamos con as autoridades, como comisionistas que éramos, e cando chegamos de volta á feira, bueno, aquilo era un bullicio de xente, pero además xente comprando, non xente mirando, que agora ven xente mirar, pero aquela viña a comprar. É distinto, a xente viña a comprar e mirar. E de todos estes anos, se ten que escoller un recordo positivo ou unha historia positiva, cale, Enrique? Bueno, como historia positiva, todos foron positivos. Ahora mesmo unha época mala, pero temos que ter confianza que isto vai cambiar. Pero bueno, hubo un crecimiento moi grande daquela. A Estrada creceu moito daquela, ahora bueno, estamos un pouco parados, un pouco estancados, esperando novos tempos. A ver se de verdade lleguen esos novos tempos. Así que se pode decir unha cousa así que tal. A que máis me recordo así que tal foi eso, que unha sorpresa para nós foi ao chegar de volta, íbamos precisamente de comer da lixo, chegar de volta á feira e ver ese movimento que había. Pois tamén un pouco sorpresa esta mesma feira, porque creo que a asistencia de público foi moi importante, a pesar da propia crise. Sí, o fin de semana é moita xente. Agora, pola semana, bueno, o día de hoxe tamén está bastante ben. Que para ver unha feira é mellor que anda hai menos xente, cando está a feira do domingo á tarde, un día moi malo para ver unha feira. Pero bueno, nós queremos que pase xente, por aquilo de que, polo menos, aunque non veña para comprar ben, pode algún día acordarse que na Estrada que é unha peza que lle gustaba e tal, sempre.
Sempre é positivo por eso. Además, incluso este ano, xente que, coas feiras que leva habido, pois hai xente que di que nunca veo esta feira. Sempre hai alguén que se lle ocorreu dinero que non viñera e tal, entonces. Pois Enrique, noraboa por 25 anos de feira, por haber dado ese paso que foi importantísimo para a Estrada. Foi importante. Agora resulta que ayer mismo dixelle ver outro 25 anos estamos aquí. Bueno, eu creo que podemos estar. Moitas gracias, Enrique. Nada, a vos. Dentro da feira, hoxe entregábase un premio que xa está sendo todo un santo e seña. O premio xornalístico Manuel Reimóndez Portela. Pois ben, tocáballe nesta ocasión recibilo a Juan Blanco Valdés, estadense ilustre, aínda que, como xa saben vostedes, profesor na Universidade en Santiago de Compostela. Pois ben, ademais, con outra, hoxe, presidencia ilustre, a do propio presidente da Xunta de Galicia. Extractamos algúns dos momentos máis significativos da entrega do premio. 29 de agosto do presente ano, ás 20 horas, reúnese na Fundación de Exposicións e Congresos o xurado encargado de fallar o galardón correspondente á 16ª edición do Premio Xornalístico Manuel Reimóndez Portela. Os compoñentes do xurado acordan por unanimidade que o premio correspondente á 16ª edición sexa para unha serie de 4 artigos correspondentes á autoría de don Juan Luís Blanco Valdés, publicados no xornal Galicia Hoxe. Así mesmo destacan dos artigos gañadores a calidade literaria, o uso do léxico e o sentido do humor, así como o feito de abordar temas de actualidade dende un coñecemento profundo da cultura popular. A entrega de galardón levarase a cabo o día 16 de setembro ás 19 horas no marco da 25ª edición da Feira do Moble de Galicia. Ás 21 horas e 35 minutos remata a reunión da Caldo Ufé, a Estrada, 29 de agosto de 2011. Xa con tanto premio, de novo, retira este premio. Felicitacións e importancia, repito, para a organización do premio, para que o señor Presidente da Xunta accedese a esperarnos. Excelentísimo señor Presidente da Xunta de Galicia, excelentísimo señor Alcalde, señora Presidenta da Fundación Exposicións e Congresos da Estrada, Valentín, señora Vilas, Afonso Vera, amigos e amigas todos, concelleiros. Bueno, para mí, como podes imaginar, é unha honra extraordinaria estar hoxe aquí compartindo este tempo con vos. Non sei moito que o que hai que decir, porque o primeiro premio que me dan, calculo que será o último, e sei que tampouco vou ter que experimentarme moito. Lembro que Almodóvar se dedicou a citar a Canta Virxe na Península Ibérica, pero eu creo que vou a ser bastante máis breve. Para min, nome da miña familia, que xa se citou, é unha honra unir o noso apelido co de don Manuel Reimóndez Portela, que foi un grandísimo político, un grandísimo humanista, un grandísimo médico, un grandísimo home. Bueno, non teño máis que palabras de gratitude para a Fundación, para o meu grupo e a miña vida, que sigue traballando arreo pola cultura do país, pola mellor formación da xente. Este é un país que está efervescendo de proxectos culturais. Eu mesmo que nunca deixei e nunca renunciei a miña calidade estradense, presentei hai non moitas semanas a plataforma digital da revista Estrada Miscelánea Histórica e Cultural que dirixe con Andrés Fernández Castro, acompañado do señor alcalde que aquí nos acompaña, e bueno, estar outra vez na Estrada rodeado de tantas amigas e amigos para recibir un premio e que coincida que por primeira vez o señor Presidente da Xunta Alcalá, pois está me quitando un pouco a espiña de que debo ser gafe, porque periódico onde colaboro, periódico que pecha. Pero bueno, isto supoño que non é culpa de ninguén. O Galicia Hoxe pechou, como se sabe, en xuño. Eu agradezo moitísimo aos responsables do xornal, a Enrique Neira, redactor do xornal, o director e o subdirector de Galicia Hoxe, que tiveran contado comigo para destinar na contraportada de 33 xoves, que eu chamei esta columna Vagos de Crocodilo, porque me facía rechorar, choromicar, sobre os máis diversos aspectos. Sempre é lamentable que peche un xornal, sempre que peche un xornal, peche unha voz, e isto non é bo para ninguén.
pero a culpa non é de ninguén máis que do propio xornal, é evidente. Un xornal non é unha ONG, é un periódico, é unha empresa que ten que pervivir. A reflexión que si realmente quizáis é preocupante, que eu quero compartir con todos vos, é que quizáis é duro admitir que unha comunidade como a nosa non reclama prensa diaria en galego, pero este outro cantar, como digo. Eu quero dar as gracias ao tribunal que xulgou que estes 4 artigos meus eran merecentes deste magnífico galardón que a mí me enche de satisfacción. Quero dar as gracias á Fundación Exposicións e Congresos da Estrada por manter viva a memoria de Manolo Raimóndez e por seguir apostando pola cultura e a formación colectiva, e quero dar as gracias ao Xornal Galicia Hoxe, como eu, que me permitiu compartir este espazo de reflexión de vaguas de crocodilo con toda Galicia os xoves. E quero dedicar este premio, que creo que é unha cousa que se estira bastante. Este premio está dedicado a vivos e a mortos. Entre os vivos está dedicado a miña nai Carmen, que está nun limbo onde xa non coñece a ninguén, pero sigue aí. A miña muller Sonia, que nos acompaña aquí pola súa complicidade e amor durante tantos anos e pola súa paciencia. E aos meus fillos, que están aí tamén, neste caso a paciencia teño que ter eu, pero eles dan moita guerra, pero eu que máis les queren no mundo, Roberto e Juanpe. E quero dedicar este premio en memoria de 2 mortos. A un deles xa o citou na súa magnífica glosa, no seu magnífico panexílico, o meu querido colega amigo Marcelino Agís. Un é o inmenso poeta, o inmenso xornalista e o inmenso cidadán que foi Roberto Blanco Torres, premio Día das Letras Galegas de 1999, que foi asesinado nun amanecer de outono de 1936 por a barbarie fascista. Él estaría encantado de que un sobrino neto seu recibira un premio xornalístico. E last but not least, este premio está dedicado a memoria de Mario Blanco Fuentes, que foi meu pai durante 11 anos, que foi meu pai, perdón, durante 11 anos foi Nicolás, durante 11 anos foi alcalde da Estrada, e a Mario Blanco Fuentes lle debo todo o que teño de bo. Vai por ti, papá. Gracias. Muchísimas gracias, veciñas e veciños da Estrada, do resto da Galicia de España inteira, que hoxe coincidimos. Por suposto, as miñas primeiras verbas tienen que ser, como non pode ser de outro xeito, para felicitar a Juan Blanco Valdés, a súa familia, a todas as persoas ás que adica este premio. Por suposto, creo que é un premio merecente dun estradense que leva a Estrada no corazón, que é un estradense que está orgulloso do que é, de onde naceu, das súas orixes, e por suposto que está orgulloso da súa familia, tanto a familia que o antecedeu como a familia que foi capaz de crear e que estou convencido que o sucederá durante moito tempo. Quixera tamén agradecer e felicitar o profesor Agís por a excelente exposición, por o excelente galego e pola excelente memoria que acaba de trasladarnos a todos. E, por suposto, tamén quixera agradecer ao alcalde da Estrada e aos veciños da Estrada que manteñan viva a memoria de Raimóndez Portela, porque cando se mantén viva a memoria dos que xa non están, estamos, en definitiva, apostando polo que ten que vir. Un rapaz, a maioría dos que estamos aquí, salvo os máis xóvenes, que nacimos en povos máis pequenos que a Estrada, recordamos perfectamente os médicos que prácticamente cun forendo facían diagnósticos, descubrían e implementaban tratamentos e na maioría dos casos non sanaban. Agora a medicina, que está tecnificada cunha morea de tecnoloxía, con moitísimas probas diagnósticas, é unha medicina distinta. Aquela medicina do fonendo, do médico, era a medicina que todos recordamos. Por iso, se hai unha vocación humanista por excelencia, é a vocación do médico. É verdade que o mestre tamén é unha vocación,
é unha vocación que cada día temos que reivindicar máis. Non creo que ninguén se faga médico ou mestre para facerse rico, é un inmenso erro. Un se fai mestre ou médico porque lle gusta a medicina, porque lle gusta ensinar. Pero creo que ao final podemos comprobar, agora que Reimóndez xa non nos escoita, polo menos que nos saibamos, podemos recordar como a xente nunca se lle recorda polo seu patrimonio, nin polo que deixa na conta corriente, nin polas riquezas que teña acumulada na vida humana. A xente se lle recorda polo que fixo, polo que foi e polo que representa. E por iso nunha sociedade tan consumista como a que temos, nunha sociedade onde casi todo se mira en función da renda, do patrimonio, dos bens que ten cada un, convén recordar que cando isto se acaba, e inevitablemente se acaba, aún nunca se lle vai a recoñecer por as riquezas que atesoura, senón por como investiu unha vida. Creo que Reimóndez investiu unha ben porque hai moita xente que o quere seguir recordando. Dende logo a Estrada é un pobo que quere seguir recordando a este estradense, que foi médico e que foi político. Creo que é compatible. Un médico e un político son dúas vocacións que son compatibles entre sí, que se complementan, que un médico trata, por suposto, de curar, e trata de diagnosticar, e moitas veces, unha vez diagnosticado, e sabendo que non vai a curar, o que trata é de acompañar, e o que trata é de sacar o mellor de unha persona para superar a enfermedade que ten. Un político debería de ser aquel que defende tamén os intereses xerais, aquel que non ten máis objetivo que aceptar, e aquel que acompaña, despois de traballar, por suposto, pero que acompaña as persoas que o elexiron democráticamente para levar as rendas durante un tempo curto dos intereses xerais de un pobo, no caso do alcalde da Estrada, dunha comunidade autónoma, no caso dun servidor ou noutras responsabilidades de outros gobernantes. Quixera aproveitar, xa para finalizar, para agradecer esta invitación improvisada que me fai. Quixera tamén sumarme ao pensamento e a obra do que hoxe nos une aquí, de Reimóndez Portela, e quixera, por suposto, trasladar a Juan Blanco Valdés a admiración que sentimos pola súa familia, a admiración que sentimos por esta xente da Estrada, que sigue sendo da Estrada, ainda que agora preste servizos na Universidade de Compostela, e quixera, por suposto, tamén sentirme orgulloso como galego de que a Estrada, que é un pobo que está ben asentado nos alicerces do galeguismo compartido pola inmensa maioría dos galegos, dese galeguismo que se sinte orgulloso do que somos, orgulloso da lingua que temos, xunto coa lingua oficial e común de España, e me sinto tamén moi orgulloso de poder estar hoxe con todos vos. Blanco Valdés é un apelido coñecido en Galicia, penso que é un apelido na persona de Juan que non merece un premio e que honra tamén os apelidos que hoxe nos citan aquí. Non quixera finalizar sin agradecer, manter a memoria viva dos que traballaron polos intereses xerais. Non quixera senón agradecer que sigades traballando por mandar un exemplo donde o importante é como un invirta a súa vida, non como un atesoura máis ou menos riquezas, que por suposto cada un é libre para facelo, pero volvo a reiterar, Reimóndez hoxe está aquí como consecuencia do que fixo polos demais. Non todo é feira, obviamente, e hoxe voltaban os alumnos da secundaria ás clases. Se onte facíamos alumnos de primaria, hoxe eran os de secundaria, ou porque, vostedes me entendan mellor, os dos institutos. Os alumnos galegos de secundaria e bacharelato iniciaron o curso con absoluta normalidade e sen registrarse incidencias, segundo os datos facilitados pola Consellería de Educación e Ordenación Universitaria. Deste xeito, xa están funcionando en Galicia os cerca de 1.500 centros educativos, dos que 466 abriron as súas portas este venres con total normalidade, e añadíronse aos que xa estaban impartindo as súas clases aos estudiantes de infantil e primaria. A pesar delo, algúns dos centros solicitaron atrasar o inicio do curso ata o próximo luns, día 19, por diversos motivos. Entre eles o CPI de Atios, da localidade coruñesa de Valdoviño,
e outro centro de Narón propuxeron o comezo das clases a causa do paro da volta ciclista pola localidade e ante un posible corte das estradas, circunstancia que xa estaba prevista pola dirección. Así mesmo, outros centros da mesma provincia coruñesa decidiron iniciar o curso próximo luns polas incidencias de algunhas obras ou por temas de corte administrativo. Segundo destacou o director xeral de Centros e Recursos Humanos, José Manuel Pinal, miles de alumnos iniciaron o curso con normalidade nas 4 provincias galegas e referíronse ao incremento do número de alumnos de formación profesional en Galicia. E atención, porque esta fin de semana teremos na estrada un problema de tráfico, e é que chega a volta ciclista a Galicia. O próximo domingo haberá cortes de rúas e retencións, así como dificultades para circular polo casco urbano da vila, por un operativo que se montará contando coa colaboración de Protección Civil e Policía Local con motivo do paso de ciclistas da volta a Galicia. Os cortes sucederánse dende as 10 da mañá ata as 2 da tarde, dado que os ciclistas pasarán 2 veces pola vila. Trátase dunha etapa que comenzará pola mañá en Cuntis e que terá a meta na mesma localidade. Dende as 10:30 da mañá ata as 11:30 haberá cortes de viais na vila que afectarán o entorno das avenidas de Pontevedra e Santiago, por onde pasarán os ciclistas procedentes de Cuntis. O tráfico normalizarase posteriormente, pero sobre a 1 da tarde e ata as 2 volverá un operativo similar, xa que neste tempo os ciclistas estarán de volta para pasar de novo polo casco urbán estradense, xa dirixíndose hacia a meta de Cuntis. Neste caso, os cortes afectarán máis a estrada de Codeseda, Avenida Benito Vigo e Avenida de Santiago. O tempo e os números da sorte. As altas presións iránse impoñendo durante o sábado sobre a comunidade galega, aínda que pola mañá teremos os restos dunha fronte pouco activa rozando o norte de Galicia. Deste xeito, no terzo norte, veremos intervalos anubrados, mentres que no resto os ceos permanecerán despexados, con bancos de néboa matinal en puntos do interior. As temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro e moderado. Os ventos soprarán frouxos de compoñente norte, con algún intervalo de moderado no litoral. Durante a xornada do domingo, Galicia quedará baixo a influencia das altas presións, pero con ventos de compoñente norte que introducirán aire húmido e fresco do Atlántico. Deste xeito, nas primeiras horas teremos intervalos de nubes baixas, máis importantes no norte de Lugo e a Coruña, que tenderán a desaparecer co paso das horas para deixar unha tarde de ceos despexados. As temperaturas estarán en xeral sen cambios ou con lixeiros descensos. Os ventos soprarán de compoñente norte, moderados no litoral e moi frouxos no interior. A combinación gañadora no sorteo da primitiva de onte, xoves, foi a formada polos números 11, 17, 20, 36, 38 e 40, complementario 13 e reintegro 8, e o número gañador no sorteo da 11 de onte xoves foi o 40.041, 40041. E antes da despedida, lembramos titulares. Tamén pasamos outros momentos difíciles da década dos 90 e espero desexo que podamos sair adiante. Veixo máis calidad, veixo máis diseño, a clave é vender. España é verdad que non compra, pero se somos capaces de vender fora, de internacionalizar o produto e de abrir os mercados a outros máis de 3.500 millóns de persoas. E a facernos facela, e fixémola. Fixerona, curiosamente, en un recinto que hoxe é, bueno, pois, a biblioteca, o observatorio e demais, é dicir, o instituto. Era o antigo instituto, sí. Que convirteuse naquela, pois, no centro do Moble da Estrada. Sí, sí, sí. É unha sorpresa grande, porque resulta que además inaugurou, que tamén tuvo aquí ayer, Fernando Salvón, era o presidente da Xunta naqueles tempos, que nos aconsellaba que en este momento o mellor país era Francia. Vamos a facer caso a ese informe, vamos a traer a esos empresarios franceses aquí, e a partir de aí, de ver como nos resulta esa misión, pois desde logo xa empezaremos a pensar en outra, porque eu xo veño dicindo fai moito tempo, se fai 15, 10 ou 5 ou 6 ou 10 ou 8 anos estivéramos xa
e a importancia. O próximo domingo haberá cortes de rúas e retencións, así como dificultades para circular polo casco urbano da vila, por un operativo que se montará contando coa colaboración de Protección Civil e Policía Local con motivo do paso de ciclistas da Volta a Galicia. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañán danse desayunos. Todos os días unha ampla carta: calamares, polvo, langostinos, carnes á brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións e todo tipo de eventos. E ademais agora dispoñemos de salón privado para comidas familiares ou reunións de empresa. Agora, por comer ou cear no Asador Parrillada Río Liñares, recibe puntos para comer gratis. Asador Parrillada Río Liñares. El punto final por hoxe, por esta semana. Vémonos a semana que ven. Mais nada, disfruten do que resta da fin de semana e, por suposto, xa saben, sempre en internet, www.estradatelevision.com. Está aí para que vostedes poidan ver e sentir a actualidade da Estrada. Mais nada, gracias, que disfruten.